Con nervios e algo de expectación. Me llamo Sara, soy de Italia y estoy aquí para estudiar veterinaria un año. Pero con ilusión e gañas de comezar a vida universitaria na nosa cidade. É o primeiro día e toca toma de contacto cos futuros compañeiros. Estoy estudiando aquí nutrición y soy de Santiago. Todos estudiamos nutrición y yo soy de Betanzos. Yo soy de Venezuela y bueno, también estudio nutrición. Y yo soy de Canarias. Y yo de Pontevedra. E coñecer a oferta do campus. Estoy un poquito... Tengo que conocer la universidad y a ver... Os novos universitarios foron recibidos cunha dinámica xornada lúdico e formativa na Facultade de Veterinaria, na que coñeceron os distintos servizos universitarios e oferta deportiva de ocio do campus a través dos postos formativos que se instalaron para dito fin. O campus abre o novo curso con máis alumnos nas aulas, dos que hai un importante aumento no alumnado internacional achegado de 13 países distintos. E tamén con novas titulacións. En cifras, pois estamos máis ou menos igual, un pouquiño máis de repunte e sobre todo un repunte importante de alumnos estranxeiros. Este ano hai moita máis captación e hai novas titulacións, como ben sabedes, o grado da paisaxe. Neste camiño á alza contribúen proxectos como o Plan de Choque que a USC e Deputación veñen levando desde hai anos con éxito. Conleva investimentos de máis de 350.000 euros ao ano co que subvencionamos matrículas aos alumnos e alumnas que veñen estudiar na Lugo, cos que premiamos a excelencia no BAC, na FP, tamén nos graus no acceso a másters ou a titulacións universitarias e co que desenvolvemos iniciativas moi importantísimas. A alcaldesa de Lugo deulles tamén a benvida á cidade e agradeceulles que elixeran Lugo para esta etapa tan importante na que se embarcan. Como nos creemos na educación de calidade e de cercanía, queremos que o campus de Lugo siga sendo un referente. Un primeiro día no que de momento levan boas sensacións. De momento veo bastante ambiente, bastante gente y entonces pues oye, habrá que ir descubriendo por ahí qué hay. E agardan De pasar un año muy lleno de cosas nuevas y de viajar, de ver muchas cosas de la Galicia y no sé, y aprender muchas cosas aquí en la universidad. pasar un ano cheo de novas experiencias que de seguro atoparán a mellor das acolledas na nosa cidade.